No, no, no. Acoso laboral. Eu son José Barros, formo parte desos autónomos que a Inspección de Traballo obligou a Coren a encadrar no réxime xeral. Nese momento soubemos que era o momento de todos os compañeiros de loitar polos nosos dereitos sindicais. Pero isto non lle gustou á empresa. No momento no que lle presentamos as listas para presentarnos as eleccións, a min presentaron a carta de despido e a montones de compañeiros fixéronlle un boicot, amenazando, tratando de chantajealos para que non se presentaran. Nos previsamos o proceso electoral, 1 de maio, e o proceso electoral metémoslle unha lista cos posibles nomes da nosa candidatura, porque previamente xa unha rapaza que das máis activas con nós fora despedida. Entón, con esa lista, o que fai o xefe de Recursos Humanos é cribala e ir chamando un por un e ofertándolle cousas ou despedindo. No caso de José Barros, que no caso polo que hoxe non estamos aquí reunidos, ofreceulle borrarse da lista. El negouse, volveu a chamalo e negouse de novo. As palabras do xefe de Recursos Humanos, Santiago Tautón, foi o pola empresa contra a empresa. El dixo que non tiene nada contra a empresa porque seguiría na lista da candidatura da CIGA. A contestación de Santiago Tautón foi o despedimento. O xefe de Recursos Humanos conoce claro e dinos que non quere baixo ningún concepto que a CIGA se presente e que poda sacar representación sindical. É certo que a CIGA é o único sindicato que actúa como tal. Con Coren, o Santiago Tautón foi claro e dixo que con Comisiones non tendríamos problema. Fixo este domingo 7 de xullo, un ano que nestas mesmas rúas, nesta ilustre rúa de Eulogio López Franqueira, saía unha manifestación no que hai un ano viñamos a denunciar todas as tretas, todas as amenazas e coaccións de Coren para impedir que o resultado das denuncias que a CIGA fixera desde 2016 para acabar con esa trama da esclavitude dos falsos autónomos, das falsas cooperativas, puidera ir adiante de acordo as instruccións e as resolucións que a Inspección de Traballo tiña ditado como consecuencia desas denuncias. Que hoxe vimos aquí a facer unha demostración do que significa termos un sindicato de clase como o noso, firme e convencido na defensa dos intereses dos traballadores e traballadoras ante calquera adversidade. Poderán pagar campañas publicitarias con tanta intensidade e con tanto diñeiro como amasan fortuna a base de explotar e de esclavizar aos traballadores e as traballadoras de Coren. Que poderán gastar máis millóns de euros en propaganda, porque aquí os auténticamente camperos somos nós, non os galos de corral. Os que efectivamente non estamos dispostos e estamos fartos e fartas de toda a extorsión, a estrutura caciquil e mafiosa que ten Coren para impedir a dignificación imparável das condicións de traballo en Coren. Por iso estamos hoxe aquí, para defender a liberdade sindical, porque é a maneira en como se manifesta a necesidade imparável de conseguir que en Coren se democraticen as relacións laborais como paso imprescindível para unha dignificación das condicións de traballo. Queremos dar ese toque de atención que non imos parar, que non imos frenar na dignificación das condicións de traballo en Coren para conseguir, igual que fixemos hai un ano, doblar o brazo a toda a industria cárnica e en especial a Coren, tamén conseguiremos entrar en Coren dunha maneira ou de outra, queiran ou non queiran, con amor ou sin amor, pero entraremos coa forza da razón que contra a explotación, contra a precariedade, organización, solidaridade e mobilización.